Continuamos neste Vigo a Debate, estamos aquí analizando cos sindicatos a situación da industria. Quería apuntar algo, Monse, de Comisións Obreiras. A ver, comecei así porque son os titulares que hai na prensa a nivel estatal e que a non nos influye directamente tamén. Eso non quita que é certo que estades a comentar que non é un tema novo, e é un tema que cando foi da pandemia xa se puso, parecía que todos queríamos entender que había que fortalecer a industria porque era a solución con os vaivéns que podía producirse no mundo. Desto foi no 2020, non aprendemos a lección e agora un novo exemplo de un vaivén a nivel internacional volve a mover os cementos. Pero eso non quita que desde o sindicato, con esta situación que comentei anteriormente, o que ven a decir é o que estades dicindo vos, que hai que tomarse moi en serio a industria, darlle o valor que ten e tomar todas as medidas, dai a insistencia que temos e tamén o temos a nivel estatal, de hai que xuntarse para darlle a fortaleza que ten que ter a industria e pasar tamén, darlle outra perspectiva a un tipo de xeración de emprego de baixo valor añadido. Ese tipo de emprego o temos que mudar. Unha cousa non quita outra, eu saín así porque agora mesmo é algo que preguntan a menudo debido a este persoaxe que está gobernando en parte do mundo. Bueno, como hai varios temas e quero seguir avanzando, quero falar de vivenda, porque ao final é o que eu creo que preocupa máis agora mesmo a todos, incluídos os traballadores, que moitos ven que co salario que antes comentabades non lles chega para pagar unha vivenda digna. Evidentemente, tamén moita xente espera que os sindicatos tamén tomen aquí a iniciativa neste asunto. Alberto, que se pode, que se debe facer? Vamos a ver, o aumento do costo da vida que foi impulsado tamén por a parte desa inflación desbocada que viu nos últimos anos, no? E o encarecemento da vivenda, que é unha auténtica locura o que está acontecendo, no? Está a erosionar gravemente o poder adquisitivo dos traballadores e das traballadoras galegos e do Estado español, no? E agravar tamén o empobrecemento. No? E ter un emprego hoxe pois non garante o acceso directo a dereitos básicos, como son a vivenda, como son a alimentación, sobre todo especialmente para xente nova e mulleres, sobre todo familias unipersonales ou solamente de mulleres, que vemos como a pobreza é cada vez máis acusada. No? En termos de inflación, decir que o INE, no, o Instituto Nacional de Estadística, indicaba que o IPC de Galicia registrou subas significativas nos últimos anos, sobre todo nos bens básicos, como eso, como decía antes, alimentos, enerxía, vivenda, e levamos moito tempo advertindo, e un pouco volvo ao inicio do primeiro punto, no, que a subida, por exemplo, do SMI non compensan estas subas que está habendo desbocadas, que estamos falando, no? E que as patronais en xeral se resisten a aplicar as actualizacións salariais correspondente e nos entendemos, además, incumplindo completamente a legalidade. No? E no ámbito da vivenda, no? Decir que o acceso ao alugueiro é prácticamente crítico en todas as cidades galegas, en todos os lados, no? Pero en todas as cidades galegas e particularmente eu diría en tres sitios, no? Que son Vigo, Coruña e Santiago. No? E según o portal, este portal de vivenda, no? Que se chama Idealista, exactamente, o precio medio da alugueiro da vivenda incrementouse nun 8,5 en toda Galicia. Pero se vemos no caso de Vigo, que é alarmante, nos últimos 5 anos os precios do alugueiro subiron en un 30%, é unha auténtica salvajada. É unha auténtica salvajada. E este aumento e este avance estes fenómenos ultra especulativos, no?, de a ver quen se fai rico antes, no?, como son os pisos turísticos, continúan a elevar os precios das vivendas de alugueiro residencial e está reducindo as vivendas dispoñibles. No? Entonces vemos como, por exemplo, hoxe na nosa cidade, por cada cinco pisos turísticos hai un solo piso para alugueiro residencial, no? E isto é realmente peligroso. No? E todo, a pesar de ter un parque de vivenda baleira, que por certo está máis da Sareb, do que chamaba o Banco Malo, E tamén en mans de moitas entidades bancarias que foron rescatadas co diñeiro de todos, co diñeiro público, e vemos, por exemplo, como un caso como en Vigo que chama moitísimo a atención, porque é escandaloso, como hai 22.000 vivendas baleiras a día de hoxe, no? E vemos como a resposta, e iso comentabas antes que decías, vamos a falar do Partido Popular, evidentemente ten unha responsabilidade clarísima o Partido Popular en isto, porque desmantelou completamente a política pública de vivenda, e un dato que ilustra as súas políticas nos últimos anos. En 16 anos construíron 62 vivendas públicas na nosa cidade. Eso é un dato escandaloso. Pero tamén teño que dicir que o goberno municipal de Vigo tamén desiste de promover medidas concretas para garantir ese dereito á vivenda. Repetindo que é unha competencia da Xunta de Galicia, pero creemos que o Concello de Vigo algo tería que decir ao respecto, no? E por eso denunciamos esta situación, porque ademais se engade un pouco co que falábamos ao principio, no? Que a precariedade laboral e para agora cada vez é máis complicado para unha persona nova, unha persona con precariedade, poder acceder a un alugueiro medianamente digno, no? Ernesto? Sí, a ver, aquí, como decía Alberto, son muchos los factores que están influyendo, pues, en que efectivamente las y los trabajadores, sobre todo los que vienen detrás, ¿no?, las personas que vienen detrás nuestra, porque Alberto y yo ya tenemos una cierta edad, pues claro, evidentemente en estos 5 últimos años, sobre todo, con los IPCs, sobre todo en el año 2022, desbocados, la crisis energética primero, la guerra de Ucrania después, quiero decir, y ese poder adquisitivo, que las empresas han ganado mucho dinero, no se vio reflejada en las retribuciones del conjunto de los trabajadores y trabajadoras, ¿no? Y sobre todo de los jóvenes y de las mujeres, ¿no?, que son el relevo, al fin y al cabo son el relevo de una generación como puede ser la de Alberto y la mía, ¿no? Por lo tanto, eso es un factor que es muy importante, la recuperación de los salarios. Pero hay un factor que es brutal, que es el tema de la vivienda. Porque la vivienda desde el año 2019, los precios de la vivienda en régimen de alquiler se han visto por encima del 50%. Por encima del 50%. Es una barbaridad. Quiero decir, una barbaridad. Un trabajador, y hablo de esas personas que están cobrando el salario mínimo interprofesional de 1.184 euros, que se ha subido producto del acuerdo en el diálogo social, un 61% se ha visto incrementado, pero claramente eso es insuficiente porque tiene que haber políticas de vivienda. Las administraciones, los gobiernos tienen que actuar al respecto, pero no ahora. Es que el problema no es de ahora. Las señales ya las teníamos desde el 2019 concretamente, los incrementos de la vivienda. Ese incremento de más del 50% en este periodo hasta ahora. Por lo tanto, hay factores que hay que sumar. Es decir, nos está restando a los trabajadores y las trabajadoras capacidad. Quiero decir, por mucho que se vean incrementados los salarios, y ojalá fuese así, se lo está llevando la vivienda, pero de una manera brutal. Es decir, una persona que gane 1.184 euros, que es el salario mínimo para este año, 700 euros, 800, ¿cuánto representa sobre su salario? El 70 o el 80% del salario. ¿Y eso por qué? Porque las administraciones no han... Es decir, el problema lo tenían detectado, evidentemente que lo tenían detectado. Y si no lo tenían detectado, entonces, pues bueno, ya es de traca, perdonando la expresión. Pero lo que no ha habido es ningún tipo de política con respecto al tema de la vivienda. Y yo lo digo sinceramente, quiero decir, igual que en el tema industrial, en Galicia la política de vivienda, como en el resto de las autonomías, las tienen las comunidades autónomas. Las tienen las comunidades autónomas. En 17 años, y digo, en 20 no se ha puesto un ladrillo de vivienda pública en Galicia. Es decir, lo que decía Alberto, es decir, 60 viviendas, es decir, eso es representativo. Ni ha habido una política tampoco clara para que aquellas personas que en Vigo, que se habla de, Alberto habla en torno a 20.000, pues no hay un censo concreto, pero que son muchas más de 13.000 viviendas vacías de pequeños propietarios, propietarias, que tienen un piso a mayores o dos a lo sumo, y no lo sacan al mercado, no lo sacan al mercado precisamente porque no hay políticas que incentiven a estos pequeños propietarios para sacarlas al mercado. Y lógicamente hay una demanda brutal y todo el mundo se suma al carro, claro, pues si yo puedo alquilar por 800, no alquilo por 600. Eso es lo que está pasando. Al margen, efectivamente, del descontrol de los pisos turísticos. Hay más de 2.300 pisos turísticos en Vigo y in crescendo. Entonces, ha habido una ausencia total de política. Bueno, de hecho, el gobierno del Partido Popular, hay una ley reciente estatal al respecto, y el gobierno del Partido Popular en Galicia, pues no la aplica. Bueno, le pasa la responsabilidad a los ayuntamientos. Hombre, habrá ayuntamientos que efectivamente, que aunque no sean sus competencias, podrán hacer algo al respecto. Pero claro, esto es un tema urgente, no se puede estar esperando para que dentro de 3 años o 4 haya vivienda de promoción pública en régimen de alquiler. Es que no se puede estar esperando, hay que tomar medidas ya. Vamos a dejar a Mons hablar de. A ver, como non me repito, vou a dar solo dous datos. Que falan moito eles, eh? Por eso. Desde 2013 ata agora, en relación á subida salarial, subiu catro veces máis a vivienda nova, e tres veces máis a vivienda usada. E agora algo importante, que tipo de vivienda temos agora? Que o que pasaron ca xente nova, que é un tema do que falaremos despois, ca xente nova, por exemplo, cando ten que ir a estudiar, que oferta tiña, que cousas tiveron que pasar, como estar esperando non sei cantas horas a ir de noite para poder conseguir unha habitación. Cal é a nova forma de vivienda que se está a promocionar? Ahora non se fala, cando falas de vivienda de alquiler, non falas, en moitos casos, non falas dunha vivienda que teña un salón, unha cociña, unha habitación, estás falando de habitación. Ahora se alquilan habitacións e o resto do espacio é para convivir, co que significa eso, que as persoas, como estaba dicindo Ernesto, un dos pilares do estado de benestar ten que ser a vivienda. A vivienda é o sitio donde ti te recolles, donde ti é o teu lugar de seguridade, e agora mesmo nos están planteando este novo escenario unha vivienda que é de, permitide máis presión, de supervivencia, de ter donde meterte, pero non un sitio de acollida, donde sentirte cómodo. Entón, teñen que tomar medidas xa, que é o que pedimos desde o sindicato. Tanto Comisións como UGT xa levamos participado en dúas. En Vigo fixemos unha manifestación, Solucións á Vivenda Xa, Diciembre foi. En decembro, e agora, fai pouco tempo, participamos, unímonos ao Sindicato de Inquilinas. Ao Sindicato de Inquilinas, foi unha iniciativa. Nós xa participábamos en distintas mesas con eles, pero tamén foi unha iniciativa a nivel confederal, é unha gran preocupación que temos dentro dos sindicatos e participamos tamén nesa manifestación porque hai que tomar medidas, dous tipos de medidas, unhas urxentes, buscar solucións para agora xa, e outras a longo prazo, donde están o que estades a comentar de facer vivenda pública con X características donde non se utilice o día de mañán para coller e pasar a un ben privado. Entón, tema urxentísimo, donde as administracións todas, dende de arriba de todo hasta de abaixo, teñen que poñer en riba da mesa solucións para que este tema tan complexo e tan necesario pouco a pouco se lle vaya a buscar, se encontren entre todos solucións. E a maiores, outra, falábamos da xente nova, falábamos de mulleres, nos pasa polo sindicato cantidade de persoas que neste momento, por situacións da vida, se separan e teñen o gran problema de que non encontran vivenda e que se encontran persoas con anos que xa teñen os seus anos e que a idea de compartir un piso non é o que máis lle apetece e teñen que compartir piso por esta nova situación. Entón, moi preocupante e algo no que dende os sindicatos non deixamos de estar en riba para que as solucións que nós, a maiores, fixemos distintas propostas a medio e longo plazo e estamos esperando a que eles se as tomen en serio e as poñan en práctica. Seguimos con máis temas, porque, aproveitando que hoxe non hai ninguén de aquí da patronal, que moitas veces coincides con eles, pois quería preguntarvos como son as relacións ahora mesmo sindicatos patronal, como vai esa negociación colectiva, diferentes convenios colectivos. Alberto, non sei que calificativo lle porías ao respecto. Mal. Pero bueno, así un pouco falando un pouco da negociación colectiva, no?, e de todo o que estás comentando, no? Sí. Nos vemos como que a negociación colectiva para nós, para as centrales sindicales en xeral, é un pilar fundamental para a defensa dos dereitos laborales dos traballadores e das traballadoras, no? E en Galicia nos enfrontamos con múltiples obstáculos, no?, incluindo, e ese xa é un punto de vista como CIGA, no?, ca centralización dos convenios colectivos e a actitude obstruccionista que ten a patronal hacia nós, no? Nos reivindicamos o dereito a negociar como sindicato os convenios colectivos aquí no noso país, en Galicia, e entendemos que adaptalos un pouco pola concepción que nós temos de sindicato, no?, a adaptalos á realidade social e económica do noso país, no?, en contraposición ca negociación, con esta política ou este discurso de estatalización promovida por os sindicatos de ámbito estatal, no?, e da patronal, no? Pero nos entendemos que, e volvemos ao diálogo social, entendemos que é un mal negocio para a clase traballadora o diálogo social, creemos que non é o camiño, aínda que en outros momentos sí nos encontramos, pero en este tema creo que non nos vamos a encontrar, no?, porque ademais decimos que según o Consello de Relacións Laborais tamén nos últimos tempos se registraron avances na negociación colectiva en algúns convenios, no?, e tamén é verdad que existen conflitos en sectores claves, no?, como pode ser a banca, industria, servicios, pero nos insistimos en que a negociación debe estar o máis cerca dos centros de traballo e de nós, concretamente. E por que decimos isto? Porque creemos que donde está máis cerca é donde mellores convenios e mellor negociación se dá e no caso, por exemplo, que se reivindicamos que, por exemplo, a Comunidade Autónoma Galicia é o segundo territorio do Estado español, despois de Euskadi, onde ten nos últimos 2 anos, no 24 e no 23, os salarios, os convenios colectivos onde os salarios aumentaron moito máis. Non é debido, evidentemente, non vamos aquí a facer un alarde que é debido a CIGA, evidentemente a acción sindical de todas as centrales sindicales, pero eso é un tema importante e nos consideramos que hai que acercar cada vez máis. Si é certo, por exemplo, podría poñer un exemplo, no ámbito da hostelería, os tres sindicatos, no?, estamos negociando, no?, a nivel no convenio da Coruña, que se empezou ahora en marzo de 2025, e pensamos que é un paso positivo, que as negociacións deben priorizar sobre todo o que son as melloras salariales, sobre todo a estabilidade laboral para contrarrestar o que falábamos antes da precariedade no sector. E nós tamén, no sector público, tamén criticamos non solamente a patronal, sino a imposición que hai por parte da administración pública do exceso de conflictos laborais e do abuso, no, por parte da Xunta dos servicios mínimos que impide que haxa movilizacións aínda máis grandes por parte nos sectores públicos, porque a propia Xunta nos intenta amordazar día sí día tamén. E concretamente no relación dos sindicatos nos ca patronal, pois, se caracteriza pola confrontación. Nos entendemos que ten que ser así, está agravada para nós pola negativa da patronal de reconocernos como primeira forza sindical neste país e entendemos que a exclusión das mesas de negociación, tanto en Madrid, por exemplo, cando nos defendemos que como sindicatos a nivel de Estado, Comisiones Obreras e UGT son os sindicatos máis representativos, pero nós estamos reconocidos xunto con LSTV como sindicatos máis representativos e se nos excluye das mesas de negociación. É dicir, que hai unha parte da patronal que está moi interesada en apartarnos, no? E cando entendemos que para nós habría unha maior democratización da negociación colectiva canto máis cerca estuveran, pois, dos traballadores e traballadoras, promovendo a participación, a movilización, e o digo así, e o conflicto, no? Como vedes por este lado da mesa? Bueno, Alberto achaca males al diálogo social, porque en el diálogo social estamos Comisiones UGT. Evidentemente, yo no estoy para nada de acuerdo. Es decir, aquí los avances vienen de producto del diálogo social, no los que quisiéramos, evidentemente, pero bueno, en nuestra estrategia no ha estado nunca como primer elemento en la negociación es la confrontación. Eso lo utilizan otras organizaciones. Nosotros nos sentamos a negociar, lógicamente, para sacar convenios adelante tiene que haber un respaldo también de los trabajadores y de las trabajadoras, porque eso es así. Hay en actividades donde los trabajadores y trabajadoras están concentrados en un mismo ámbito físico y en otros casos están dispersos por muchos centros de trabajo. Es decir, la negociación no es una tabla asimétrica para todo, ¿no? Por lo tanto, hombre, yo no quiero entrar en convenios, pero hay convenios, evidentemente, aunque Alberto no puede reclamar otra cosa que no sean convenios de ámbito autonómico, ¿no? Que, por cierto, que ya que esa posibilidad la hay, es decir, incluso con la prevalencia sobre los estatales, por una reciente reforma, dicho sea de paso, ¿no? Hombre, la mayoría también la hay que ejercer, ¿eh, Alberto? Es decir, cuando uno tiene mayoría, tiene que ejercerla a la hora de negociar. Lo que no puede es, bueno, que negocien otros y yo digo que esto está todo muy mal y que lo hemos hecho fatal una parte. Eso tampoco es así, ¿eh? Por lo tanto, a ver, nosotros sí, y vuelvo a lo de antes, claro que nos sentamos a negociar hasta el final. Y cuando ya no hay más recorrido, lógicamente tenemos que utilizar la confrontación y la reivindicación. Hombre, la relación con las patronales, es que estamos obligados a tener relación con las patronales. Y a veces, evidentemente, no es buena, pero no es buena producto de las circunstancias, ¿no?, de esas negociaciones. Por lo tanto, yo puedo poner aquí, por ejemplo, tenemos un convenio que es sumamente importante, que aglutina a un montón de mujeres, que es el Convenio Provincial de Limpieza. Y estamos hablando de en torno a 10.000 personas en la provincia de Pontevedra. Pero bueno, hay una patronal que se ha instalado y no se quiere mover. Hay una mesa ahí abierta y, bueno, cuando la patronal tiene ganas, se sienta, y cuando ahora lleva mucho tiempo sin tener ganas de sentarse, por cierto. Y bueno, y afecta a 10.000 personas en la provincia de Pontevedra, que básicamente son mujeres, básicamente son mujeres. Y claro, queremos hablar de subidas salariales, de recuperación de salarios, evidentemente, de incrementos salariales, pero bueno, están encerrados en que no. Pero también hay el convenio de peluquerías, que lo negocia principalmente la CIGA, y, hombre, ese convenio, hay un convenio desde hace un año, ¿eh? Estuvo 12 años sin negociarse. Y si tuvo alguna subida ese convenio fue también gracias al diálogo social y producto de las subidas del SMI, del salario mínimo interprofesional. Quiero decir, que cada uno que vaya asumiendo también su parte de responsabilidad. Está unha recta final, vamos dejar a Monse, que es que si no, no dá tiempo a todos. Sí. A ver, a mí non... Percepción miña. Ves unha contradición entre estou en contra do diálogo social, estamos en contra do diálogo social ou nós temos que estar no diálogo social, que non, Non que non é o, non no, pregunto, dous matices distintos. Non dixen eso, non. É o diálogo social perverso ou sencillamente sería outro diálogo social si estiverades incluídos? Eu considero, é unha pregunta. Siguiente, opino mesmo que Ernesto, o diálogo social é productivo para este país, aparte da subida do salario mínimo. Un outro exemplo que temos, fruto do diálogo social, temos o ANC, que é unha base de mínimos que para nós é moi importante, e como estamos falando de aquí de autonomía, eu fixen unha pequena escolma de algúns convenios e de algunhas relacións ca patronal, por eso quería falar do tema de o convenio de hostelería. Hai un titular. Porque nunha desas mesas hubo algún empresario que dixo que a culpa de que non houvese traballadores para a hostelería era sencillamente por culpa do goberno e desas paguitas que se lle daba a xente. É dicir, hai que ter moito cuidado ca perversión. Si eles se tomaran en serio algo como é o salario, algo como é a conciliación, algo como é tan importante como as licencias, etc., etc., tendrían convenio. Ah, e outra cousa que piden tamén os traballadores e as traballadoras da hostelería é que se lle recoñeza a súa formación que a teñen e que a hora de contratalos non llo teñen en conta. Entón, que relación hai ca patronal? Aquí na provincia de Pontevedra máis menos están negociando, pero noutras provincias a relación é nula, por dicilo de alguna maneira. Hai outras patronais que agora mesmo teñen as negociacións paradas porque están esperando a que se resolva o tema da reducción de xornada, que é algo no que nos vamos a seguir insistindo. E eles queren, antes de, bueno, se somos un pouco máis claros, hai empresariado que está esperando a que cambie o color do goberno. Do goberno. No, tamén. Pode ser a curto ou a medio prazo. Sí, están esperando, de aí que dan largas a negociación. Entón, despois, oficinas e despachos completamente bloqueado e aquí, por exemplo, na provincia de Pontevedra, xa que falamos de negociación máis próxima, temos pendiente comercio metal, material de construcción, etc. etc. A nivel de sanidade, hai un convenio que é o de sanidade privada, que ten Lugo, Ourense e Coruña teñen o convenio en vigor e na provincia de Pontevedra a patronal dice que non quere negociar. Agora mesmo está pendiente unha mediación e que é o que están conseguindo? Que a xente preparada, que a xente profesional se vaya a outras provincias porque dicen: "Si ali está resolto e vou a gañar máis, que fago aquí con unha patronal que non pon en valor o traballo que eu fago?" Entón, negociación de proximidade, como dices, pero tamén temos a patronais cas que é moi difícil negociar. E por último, si me permites. Rápido, algo. Sí. A administración pública, como está falando, e quería poñer en valor a administración pública local, é dicir, os concellos son o organismo de proximidade da ciudadanía e explicar, por exemplo, dous sectores que están feminizados, as traballadoras sociais, que ca súa carga, que teñen unha carga de traballo increíble e que son as que están directamente cos problemas da ciudadanía, e outra que ven tamén derivada dai, poñer en valor tamén o traballo das traballadoras da axuda a domicilio que levan desde 2009 pedindo un convenio. Sí. 30 segundos, porque estamos fora de tempo. 30, No, eh? No, solo quería córrelo, decir unha eh? cosa. Primeiro, Veña. ali onde podemos exercer a maioría, exercemos, e si podemos romper cos convenios estatal, o vamos a facer, porque creemos en eso. Diálogo social, eu creo que temos un problema de definición de diálogo social. Unha cosa é participar, nos queremos participar ali onde nos corresponda, porque temos dereito a eso, e outra cosa é o diálogo social. O diálogo social nos entendemos que é outra cosa diferente. A mellor é que entendemos diferentemente o que é o diálogo social. E hai outra cosa que tamén teño que decir, claro, antes se decía: "No, nos non queremos a confrontación". Nós sí queremos a confrontación. Non queremos a confrontación porque decían: "Mira, nos queremos que hai loita". No, pero yo no estoy diciendo eso, Alberto. No, pero bueno, digo, nos defendemos a confrontación por un motivo. Nos defendemos que hai loita de clases. Hai loita de clases. E a min, esta imaxe, non digo que a digades vos, pero esta No, imaxe pero de tú lo acabas de decir que decir, yo hablé de elementos, de elementos. Primero negociamos y si no hay solución, confrontamos. Vale, pois eu sigo Claro, dicindo, es no? que, a Eu creo na confrontación e creo no conflicto, ademais. Nosotros no vamos a la confrontación de entrada. O sea, no, nos nosotros creemos tamén no conflito, porque para conseguir victorias non solamente se Pero el fan conflicto A ver, Ernesto, deixas terminar a min. No, si Los 30 segundos. Nos Sí, interrumpe. 30 segundos. A ver, claro, pues, se me interrumpe aquí, non hai 30 sí. segundos. É dicir, e a confrontación moitas veces ven derivada na negociación e hai confrontación, porque hai loita de clases, porque decía, te di moi claramente un Pero eso non se lo digas a este sindicalista. Pero vamos a ver, Alberto. podo terminar a intervención? Sí, puedes, pero Espera, logo tes 30 segundos. Despois tío, dime Ernesto, tú o que non te queiras, preocupes. home. Warren Buffett, que é un multimillonario dos máis ricos do mundo, empresario, o di moi claro. Hai guerra de clases e a estamos gañando nós, os ricos. Que non quera ver a guerra de clases, a loita de clases, está cego. Pero non estou Desde de o meu acordo punto de contigo. vista. E a nós, concretamente, co empresariado, os vamos a ter sempre enfrente e confrontados. Sempre enfrente e confrontados. Vale, xa está. Veña, No, a ver, 30 segundos. Sí, veña, es que, a ver, yo lo que estoy diciendo es que nosotros negociamos, y negociamos hasta la extenuación. ¿Por qué? Porque los que nos siguen, cuando se llega a una huelga, porque es la herramienta que tenemos, que es la confrontación, claro, eso es una situación muy complicada, sobre todo para el que la va a pagar, que es el trabajador o la trabajadora. Y claro, nosotros estamos en el diálogo para negociar. El diálogo social es otra cosa, hablo de la negociación. Pues evidentemente hacemos todo ese recorrido y evidentemente si tenemos que llegar a una huelga, llegamos. Pero nosotros no confrontamos de entrada. Y claro, Alberto, yo te puedo poner un ejemplo. Es decir, tú tienes que defender tu postura, que yo no te la voy a comprar seguro. Pero bueno, hay un convenio, que es el provincial de oficinas y despachos. Hombre, igual que el gallego. Más del 50% de esa representación la tenéis vosotros. Y en el provincial concretamente lleva desde el 2012 ahí atascado. Cierto. Ahí atascado. Cierto. Que no será culpa vuestra. Sí, digo yo. Imagino. Si está atascado non será por Pero culpa bueno, nosa, porque pero han non será pola forza que hai no sector, que é un sector completamente donde hai oficinas de dous traballadores, que é moi difícil, vos sabedes igual que nós, non nos engañemos tampouco, que é moi difícil movilizar ese sector, pero bueno. Ali donde podemos movilizar, hai que movilizar Bueno, aos traballadores. Pero, a ver, tenemos que rematar xa. Monse, ten que poner Monse punto final xa. Yo soy obediente. Es que estamos xa fora de tempo, por eso Estamos digo. fora de tempo. Sí. Eu estou de acordo con el que o importante é a negociación. Si temos que chegar a unha folga, a folga non pode ser un fin en sí mesmo, é para conseguir De acordo con eso. uns obxectivos, pero nós estamos, por suposto, como tema principal tamén é a negociación. Sí, estou de acordo con eso, non discutín eso. Veña, Pois será. Pois aquí o temos que deixar xa. Así que foi todo un placer. Ernesto, que? No podemos hacer un llamamiento para el 1 de mayo. Bueno, pero rápido, venga, A ver. que me va a tirar de las orejas a mí. Bueno, Venga. a ver, comisiones y UGT, UGT Comisiones, tenemos convocada la huelga, perdón, la manifestación, perdón, la huelga. Tenemos convocada, bueno, huelgas habrá también, desgraciadamente. Tenemos convocada la manifestación para el 1 de mayo a las 11:30 de la mañana de salida vía norte. Vale, pues queda dicho. No, Solo lema. Y pedimos que, porque hay muchos motivos, ¿eh? Y como decía Alberto, y en eso estoy de acuerdo con él, aquí hay una lucha de clases y los trabajadores y trabajadoras tenemos que salir, que se nos visualice, sobre todo en este 1 de mayo. Para non repetirnos, Comisións e UXT vamos a salir á rúa baixo o lema "protexer o conquistado e gañar futuro". Vale. Venga, para Sí, o rematar 1 de así, maio, sí, nos entendemos que o 1 de maio a data sagrada, por decirlo de alguma forma, da clase traballadora e o internacionalismo proletario, temos que salir a mobilizarnos, temos que defender as conquistas. As conquistas nunca son regaladas, son ganadas a pulso ao largo da historia, non a podemos perder. Nos saldremos ás 12 da mañán desde a Dobrada e o noso lema é "traballo, dereitos, soberanía, Galicia contra as guerras". Aquí o deixamos. Alberto, Monse, Ernesto, un placer os tres. Gracias. Moitas grazas. E feliz 1 de maio. E a vindeira semana máis Vigo Debate. Os esperamos. Adeus.